persoas que asisten un ano máis a esta tradicional despedida do villancico. En primeiro lugar, agradecer ao Museo de Pontevedra e a Parroquia San Bartolomeu que respalden e acollan unha vez máis esta tradición profundamente ligada á figura da Filgueira Valverde, que se remonta ao curso 56-57 baixo o nome de Apología de Villancico, e desde o 7 de xaneiro de 1961 se transforma na actual despedida do villancico. Durante estes 69 anos foron primeiro os cantores do Instituto de Pontevedra e logo a Asociación Cultural de los Cantores del Coro do Instituto de Pontevedra os que mantuveron en pé esta bela tradición, aínda que hubo anos nos que outras agrupacións como a Escola Cantor do Mosteiro de Pollo ou Contrella recolleron isto. Actualmente o coro infantil Luis García Ginestes, que leva o nome dun director dos cantores o que moitos empezamos a entonar, e o dirixe a escantora Res Carvalho, é o encargado de cumprir a tradición. Tamén contamos con a participación de Cánticum Novo, dirixido por Fernando Olvés, antigo solista e director dos cantores do Instituto. Estando no ano que estamos, non podo deixar de sinalar este ano do centenario da Polifónica a enorme influencia que exerce a mesma sobre os cantores desde incluso antes desde o seu nacemento. Non debemos olvidar que Antonio Blanco Porto xa dirixía o coro do Instituto nos anos 30 nas solemnidades como Santo Tomás, etc. Blanco Porto foi o primeiro director da Polifónica e dirixía o coro do Instituto. Tamén temos que o repertorio que nos mencionaba Xosé Fernando Filgueira Valverde, axudado por algúns colaboradores ilustres como Antonio Iglesias Pilaret, outra vez a Polifónica. Fernández Calleiro, Pachú ou Berea foron directores dos cantores dos institutos antes de ser directores da Polifónica. E o director de Cánticum Novo e a directora do coro dos García Ginestes son antigos cantores da Polifónica tamén. Ben, contamos tamén con un grupo instrumental formado por músicos e profesores de outra das grandes institucións da vida musical pontevedresa, o Conservatorio de Música Manuel Quiroga, aínda que non todos son do Conservatorio, casi todos, vale? Así temos a Sergio Heredia, Micaela González e Pedro Solvés nos violins, Xacobe Lamas na viola, Elsa Pino no violonchelo, Lucía Lunis na flauta, David Garrido no oboe, Francisco Javier Pérez na trompa e Fernando Olvés na percusión. O programa de hoxe inclúe, como reconocerán vostedes, algunhas das pezas do repertorio tradicional dos cantores do Instituto, repetidamente escoitadas nestes 69 anos. Chiurio, Nola de Pormí, Os Pastores de Bornuco, reconocerán vostedes varias, non? E tamén obras populares típicas da Navidade Española, do Nadal Español, e conocidísimos estándares europeos e americanos da música rock. Non necesita presentación, prácticamente ninguna delas, non? Pero, se o pasado ano me fixei no villancico da Ulla do Cabo Velho do maestro de capilla compostelano Melchor López, esta edición é para mí un placer presentarles dous villancicos da Catedral de Mondoñedo, ou da casa de Ángel Santavalla e Meu Meniño, Miña Perla, de Xosé Pacheco. Ángel Santavalla, que foi neno de coro, organista da Catedral de Tui e maestro de capella da Catedral de Mondoñedo, recolle de Melchor López a tradición do villancico en galego. Podemos considerar que ou da casa, que de 1796, e que poderán escutar esta noite, foi o primeiro villancico integramente escrito en galego que se escoitou na Catedral de Mondoñedo. O discípulo de Santavalla, José Pacheco, foi neno de coro e maestro de capilla da Catedral de Mondoñedo. O cometido de Pacheco, do cual presentamos o Meu Meniño Miña Perla, estrenado en 1826, será o asentamento da tradición do villancico en galego que Santavalla tiña recibido de Compostela. O vello profesor Filgueira, pai da despedida do villancico e gran conocedor dos villancicos galegos do século XVII, XVII, XVIII e XIX,
estaría emocionado de escoitar este programa. Finalmente, me gustaría recordar a mellor Venezuela, a do Sistema Nacional de Orquestas Juveniles e Infantiles, das que son produto a excelente orquesta Simón Bolívar e o seu director Gustavo Dudamel. Presentamos Alegres Pregona, un popular, alegre, rítmico, aguinaldo que invita a bailar, armonizado por unha das grandes figuras da música venezolana, Vicente Emilio Sojo, musicólogo, educador, compositor e un dos principales creadores da escola moderna da música venezolana. Ben, ata aquí penso que máis aburre chega o momento da música e esperamos que disfruten da canción. Moitas gracias.